Bueno, nós, como sabe, fomos dos grupos políticos que sempre amosamos a nosa crítica co modelo da Unión Europea, non? Por moitas razóns, non somente porque éramos conscientes que, en fin, nas condicións en que se entrou daquelas mercado común, a Unión Europea iba a acabar cos sectores productivos galegos, aí o temos, senón tamén porque era un modelo xerarquizado, o servicio do capital financeiro, antidemocrático. Eso non o decimos hoxe. Levámoslo dicindo desde hai moito tempo, por certo, moitas veces, pois, ca incomprensión de moita xente. Do que vostede fala, o que pon de manifesto, é que esta política ao servicio dos banqueiros e dos especuladores só se pode levar adiante antidemocráticamente, vulnerando calquer norma elemental en democracia. O só anuncio, da posibilidade de que en Grecia se faga un referéndum para que os gregos opinen sobre o que está a acontecer, sobre as solucións que lle están poñendo en riba da mesa, como vostede sabe, desatou a caixa dos tronos. Todos a unha, Partido Popular, Partido Socialista, Unión Europea, as bolsas, consultar ao povo é pecado mortal. Pecado mortal. En esencia, que saberá o povo destas cousas, non? Claro, entón aí evidencia que, dende logo, o exercicio da democracia no ámbito da Unión Europea, pois francamente é ben deficiente. Deficiente, por non decir, absolutamente nulo. Os gregos, como calquer povo, teñen dereito a expresar a súa opinión. É o mínimo que ten dereito un povo, non? Despois xa virá aquelo de se lle fan unha pregunta a trampa, se os amedrentan, se, en fin, este tipo de cousas, non? No, é un escándalo que está sucedendo. Por eso, cando nos estamos falando de, en fin, algunhas líneas mestras para sair da crise, por eso falamos de democracia, porque o poder financeiro, o poder dos especuladores, só se pode facer antidemocráticamente, e iso que están facendo.